os nervios pois embargante, porque é unha cousa desconocida, era o primeiro xurado popular na democracia, pois claro, embargache as dúdas porque os abogados da defensa pois tiran pola absolución do imputado, non? No noso caso, pois non foi moi difícil o veredicto, dado que o acusado sempre reconoceu os feitos, nunca negou os feitos, entonces non houve un maior problema. Si recordo que algún miembro do propio xurado, pois non vía o mellor con a claridade que víamos o resto. Non se tratou de convencelo, pero senón de facerlle ver que se o acusado sempre reconoceu os feitos, tampouco nosotros non tiñamos moito máis que deliberar, non podíamos decir outra cousa, non? Estános trasladando a unha decisión ao pueblo, á ciudadanía, que non estamos pois preparados. O xurado popular, baixo o meu criterio, por ser bastante manipulable, depende o entorno e a causa polo que seña, pois xa moitas veces parece que xa vai un cun veredicto predeterminado. O caso Asunta, pois eu non me gustaría estar no papel do xurado. Por mandato, por lei, hai que cumprila. Agora, por voluntad e voluntario, non.